Metidos xa de cheo na primavera, os comerciantes de Cambados deixan atrás unha campaña invernal que non resultou tan boa como debera. O tempo non acompañou e, ademais, moitos din ver resentir as súas vendas por efecto das grandes áreas comerciais. Non hai unha recuperación moi total, vale? É unha recuperación moi lenta, hai xente que está aguantando, e logo non foi un otoño ou inverno como nos anteriores, vale? Pero nos achacamos primeiro ao clima, e despois as campañas que hai de rebaixas ou ofertas que están salindo en outros sistemas de traballo, de tecnología, eso, que nos está afectando o que é o comercio tradicional e minorista. Dispostos a recuperar o volume de vendas, a Asociación de Comerciantes Zona Centro lanza para a Semana Santa unha feira de oportunidades. Do 29 ao 31 de marzo, o Salón Peña vai acoller un mercado no que os grandes descontos van ser os protagonistas. Roupa de neno como de home e muller, vai haber complementos, vai haber zapatería, hai tamén unha tienda de lencería, penso que vai un poquinho de todo. Como acabo de dicir, é unha proba que nos intentamos desde a directiva que salga ben, que xa que é unha época un pouco rara, non era normal facer unha feira de oportunidades en primavera despois de tanto inverno en outoño, pero bueno, que hai altos e baixos, hai xente que iría facer algo, había stock. A iniciativa dos comerciantes inclúe varias actividades paralelas coa colaboración, por exemplo, de TDH Salnés, unha asociación que traballa con persoas con hiperactividade ou déficit de atención. Os luns, martes e mércores 26, 27 e 28 a propia asociación vai a facer no Salón Peña unha ludoteca de 10 a 1:30 da tarde, pero ademais os días da feira de 11 a 1 estaremos cos nenos facendo diferentes actividades, sobre todo de traballos manuales, de reciclaxe, traballos de memoria. O venres 30 vais organizar tamén unha cata de viños moi especial. Vamos a coller 5 viños de 5 bodegas de 5 parroquias de Cambados. Por eso vamos a chamar a cata Cambados 5 parroquias. Facer algo parecido que fan noutras zonas do mundo, sobre todo en Borgoña, donde o viño desta zona, desta apelación, a veces son povos, a veces funcionan non é parroquia exactamente, pero de forma parecido, teñen unha identidade, Entonces vamos a ver se realmente os viños da zona de Vilariño son parecidos, son que se diferencian os viños de Castro. O Concello de Cambados colabora no desenvolvemento desta feira.